En 2020 había 580.466 persoas en fogar nunha noite determinada, pois as políticas reduciron a cantidade de vivendas accesíbeis nas últimas décadas, o que contribuíu á falta de vivenda, afectando especialmente as poboacións máis vulnerables. Os altos prezos da vivenda e o aumento do custo de vida levaron a que moitas persoas vivan en condicións precarias ou na rúa. A falta de vivenda accesíbel débese en parte á especulación inmobiliaria e á falta de regulación do mercado da vivenda. A construción de novas vivendas alcanzables viuse obstaculizada por regulacións gobernamentais, como restricións na zonificación e os permisos de construción, o que fixo que o mercado inmobiliario sexa menos accesible para as persoas con baixos ingresos. A nova lei de vivenda persegue axudar a aqueles colectivos con máis dificultades de acceso a este ben, con medidas como o límite ao prezo do alugueiro, o impulso das vivendas públicas, protección contra desafiuzamentos ou melloras para fortalecer o equilibrio nas relacións entre arrendador e arrendatario.